O paso adiante da confraria de Cambados para encargarse eles mesmos da evisceración da vieira capturada está a deixar un balance satisfactorio. A conselleira do Mar visitou a nave de 1.460 metros cadrados do porto de Tragobe e puxo a iniciativa do Pósito como exemplo a seguir. Espero que esta iniciativa que asumiu a Cofradía de Cambados sirva de exemplo para outras cofradías e cada vez consigamos ir incrementando ese valor engadido que teñen os nosos produtos. Se hoxe xa nos sentimos orgullosos en toda Europa cando decimos que en Galicia temos un valor añadido dos nosos produtos que é 25 veces superior ao da media da Unión Europea, eu creo que con traballos como os que hoxe estamos aquí visitando, pois podremos ir a máis. Para a confraria ata de agora a experiencia está a resultar moi positiva nunha campaña da vieira que, a pesares de comezar tarde, está conseguindo un bo rendemento para os mariñeiros, roldando o copo de 3 toneladas diarias de bivalvo. Funcionando xa a pleno rendemento e dando unha alternativa en precio máis elevada que outros anos para que a frota se vexa máis beneficiada das súas capturas. Pero hai certos sacrificios que despois se ven recompensados. Están traballando a un precio maior, é unha época do ano onde a mellor as capturas en outros oficios a mellor non eran moi boas e teñen unha alternativa estes meses interesante. A nave foi posta en marcha cun investimento de preto de 1,3 millóns de euros por parte da Consellería do Mar e dunha axuda de 172.000 euros a través do Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro da Ría de Arousa, convertendo a confraria cambadesa en pioneira neste campo. Aquí son pioneiros, a verdade é que Cambados, eu sempre o digo, cando empezamos co tema de profesionalización do marisqueo a pé, foi das últimas cofradías en incorporarse, despois xa colleu velocidade de cruceiro e hoxe pois está acreditando proxectos punteiros. Animados pola boa experiencia cambadesa, confrarías como Ribeira e Rianxo xa anunciaron a súa intención de buscar alternativas e buscan empresas interesadas na evisceración da vieira. O que negan tanto dende a Consellería como dende o Pósito é que o de Cambados sexa un monopolio. A cofradía de Cambados innovou e hai outras moitas que tamén poden facer pois o mismo ou cousas novas, non? Así é que creo que hai espacio para todos. O Rianxo participa na nosa campaña, pero se Rianxo ten outras iniciativas, está no seu legítimo dereito de explorar mercados ou mirar outras posibilidades. Ten que defender os intereses dos socios como non son dos nosos.